Entramos na recta final da campaña de vacinación contra a gripe e esta mañá Fernández Lores quiso facer un chamamento aos que aínda non acudiron ao centro de saúde para tomar esta medida preventiva. Facíao despois de recibir el mesmo a vacina. Sou unha persona que teño unha diabetes do adulto, sou unha persona que, bueno, agora xa non, pero teño algo de bronquite crónica e todo eso. E antecedentes tamén familiares, bueno, pues, en fin, de enfermedades cardiovasculares, polo tanto, procedente que o faga, non? Independentemente deso. E aparte que tamén hai unha parte importante e é que cando colles a gripe, igual estás 3 ou 4 días sin asistir ao posto de traballo. E o posto de traballo dos sanitarios é moi importante, pero dos alcaldes tamén. Por lo tanto, hai que estar ao pé do cañón todos os días, non? E por eso nos vacinamos. Lembrou que, aínda que todo o mundo se pode vacinar, é especialmente recomendable no caso de persoas maiores de 65 anos, pacientes crónicos ou embarazadas. Un xesto que, segundo Lores, non supón ningunha molestia e ten moitos beneficios para a saúde de todos. E con eso pues, vamos a disminuir o número de mortes e o número tamén de enfermedades e de patoloxía que non... e os ingresos hospitalarios e as molestias que tamén implican os ingresos hospitalarios para as persoas e para as súas familias, non? Por lo tanto, eu animo a todo o mundo a que se non se vacinou, que se vacine, que está en tempo e que se logramos unha porcentaxe moi alta de vacinación, pues, ao final vamos a estar máis sans durante o Nadal e disfrutar mellor das festas. O xerente da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés informou de que no que vai de campaña se teñen vacinado 50.000 persoas, o que significa o 53% da poboación de risco. En maiores de 65 anos, que é o obxectivo que marca o Sergas o ano pasado pechamos no 56%, agora mesmo estamos moi preto do 53% e ainda quedan pois estas 3-4 semanas últimas. Insistiu en que é un acto doado con moitos beneficios. Pero é moi importante que a poboación entenda que a gripe en sí pode non ser excesivamente seria, pero en persoas, como tamén sinalaba o alcalde, con problemas cardiovasculares, respiratorios, etc., as complicacións, a gripe pode complicar moi seriamente un proceso e, pues como sabedes, todos os anos temos falecidos por este tema, non? Resaltou o incremento de vacinados entre o persoal sanitario e as embarazadas, que xa dobra o número do ano pasado. No tema de embarazadas, que xa destacaba o alcalde, doblamos o número de embarazadas vacinadas neste momento con respecto ao ano pasado e no ámbito de profesionais tamén foi un boom. A sensibilización cada vez é maior por parte dos profesionais de que, non parece moi razonable unha persoa que se adica profesionalmente a estar ao servizo dos pacientes, pois que poda ser a fonte de risco dunha infección para un paciente. Estamos tendo uns resultados tamén francamente bons. Ademais de persoal sanitario, aconsellase a vacinación a traballadores en contacto con colectivos de risco, como policías, coidadores de anciáns ou enfermos, profesores ou condutores de transporte público. A campaña continúa ata o 28 de decembro.